movilizando a clase trabajadora, seremos capaces de acadar outro futuro de esperanza. Superar esta situación de resignación que vive a sociedade, e nos, na nosa central sindical, alimentamos o conflito porque sabemos que solamente podemos sair da situación movilizándonos. Sabemos que nin desde o goberno galego, nin desde o novo goberno do Estado se ten ninguna vontade de facer nada para revertir esta situación e mudar as políticas que con motivo da crise se teñen cebado en crear unha situación de empobrecemento xeral e que nos hoxe saímos á rúa a reivindicar a necesidade de recuperar os dereitos, de que na Galiza teñamos emprego, salarios e pensións dignas e acabar con tanta precariedade, pobreza e explotación que estamos vendo no día a día. Os meses pasan, a propaganda duns gobernos e de outros vai en aumento, pero na realidade hai un drama social do que nós como CIGA queremos salir a denuncialo e a dar unha alternativa e a exigir unha derogación desas reformas e acabar dunha vez por todas con estas políticas que tanto danos sociales están causando. Hoxe estamos, ademais, vendo un exemplo como o señor Feixóo ten na súa cabeza un país imaginario que non coincide coa realidade. Hai unha perda de poboación activa en Galiza de 69.100 persoas, hai unha emigración galopante no que 153.000 mozos e mozas teñen abandonado o noso país por conta da emigración. Vemos como en Galiza a recuperación do emprego se desacelera ou, no seu caso, medra menos que na media do Estado. Por lo tanto, son todo ingredientes, son todas unha situación social moi brutal na que nós, desde logo, neste momento entendemos que hai que continuar coa movilización. Máis alá das poses e das boas palabras, non hubo cambio real. Por eso, onde diga, facemos un chamamento á clase traballadora do noso país a exixir os cambios a través da loita, a través da movilización, nas rúas e nos centros de traballo, para que nos devolvan os dereitos roubados durante a crise e para que o fagan xa.